¿qué tal? Jorge, Fernando Romero para Radio Galega. Un poco la valoración del partido que, como hablaba con Miguel, parecía que en un momento dado no iba a tener casi de nada y al final tuvo casi de todo. Sí, a ver, creo que tamén a primeira parte creo que sen ter moitas ocasións, creo que para o equipo que son eles, refirme sobre todo no aspecto defensivo, creo que temos, bueno, pues 2, 3 ocasións claras, 3, 4 chegadas por fora tamén bastante claras, sí que é verdade que non temos ocasións moi claras. Bueno, na segunda parte non comparto moito a verdade eso, porque non pasou nada por últimos pases. Eles na segunda parte incluso teñen 15, 20 minutos que teñen 2, 3 contras que a nada dun último pase poden poñerse por diante. Sí que é verdade que ao final de todo, cando parecía que o partido pois, xa non había moito que xogar, bueno, pois o de sempre, un gol pois nunha xogada nun córner que vende un golpeo dun central noso que veo o porteiro adiantado e a partir de aí, pois sí, o partido volvese completamente tolo, creo que nós non fomos capaces de ningún momento xogar con esa vantaxe ao favor e, bueno, pues, empátanos e, bueno, temos sorte de que por estas cosas que ten o fútbol, pois hoxe cae para o noso lado e, bueno, unha vez que xusto metemos o 2-1, pois cae tanta choiva que non se pode nin xogar, entón esos últimos, non sei, 5 minutos máis o desconto, pois ao final para eles foi imposible poder acercarse a nosa portería. Supoño que dentro de esa euforia da victoria, marchas algo preocupado porque chegouse 1-1 nunha segunda xogada algo rara, con barulada, e a piques tivo de chegar o 2-2 nunha moi similar. Sí, a ver, como xa lle dixen bueno, neste caso a Fito non mellor aprender gañando que non. Ao final é unha situación que en vez de esperar o balón tes que atacalo e bueno, a 2-1 sí que é verdade que teño que velo porque non sei nin que pasou por aí, pero sí, a ver, queda un pouco de pena que non seas capaz non de igual non ser capaz de xogar con esa vantaxe porque eles pues non es capaz de contrarrestar o planteamento que fan eles, pero porque é un xogo directo, unha falta lateral, unha falta frontal, pois sí que é verdade que te queda un pouco máis de pena que son xogadas un pouco máis controlables, pero bueno, ao final estamos en ese sentido, creo que non somos un equipo moi bo, temos que, bueno, poñer da nosa parte, xa non en traballo durante a semana, senón en concentración durante esos momentos para intentar evitar o máximo posible estas situacións que sexan por errores nosos. Se ti quedas esperando o balón, pois é máis difícil que se ti atacas ese balón. Se te gañan ese balón atacando ben, pois o que hai, eles son mellores en eso que ti, xa está. Non podemos ter un equipo perfecto en todas as facetas do xogo nese caso. Que tal, Jorge? Falaba con Ian esta semana de que le dabas moita importancia aí dentro do vestuario a que ningún deles é máis relevante que outro. Imagino que será un gusto que os que salen do banquillo salgan como salir do Beseiro, xa como saliron Longo e Diego, xa non só por salir os últimos minutos, sino que estaba caendo, que é difícil engancharse ao partido, e algo nese que desquitar a Cristian pola lesión, dará gusto que salgan así, ¿no? Ese tipo de xogadores. Sí, a ver, igual ahora é fácil dicilo cando gañas, estos que van entrando pois van facendo ben. Van 9 xornadas, temos unha plantilla con 25 xogadores, non creo que moitos equipos da categoría o teñan, e creo que han participado todos, exceptuando creo que agora William, bueno, Melide que por lesión. Eu sei que para eles é moi complicado pois o verse fora, ou non entrar, ou ser suplente. Eu o único que podo prometer é que vou intentar que todos sexan partícipes desto. Evidentemente que non poden ser igual de importantes todos, que, bueno, logo saber que ao final da temporada pois pasan cousas é que ti entrenas mellor que o compañeiro, entrenadores o B, pasan lesións, pasan sancións, pasan momentos puntuais pois
por exemplo, evidentemente non é o mesmo o Diego que xogue 15 minutos, non pase nada e gañemos 4-0, a que entres eres o pase de gol. Evidentemente, pois, hai un porcentaxe, un marxe de sorte que cando eres suplente, pois, tens que ter ese momento que, pois, que sei, David outro día que entres e metes o gol de empate. Bueno, evidentemente que sí, que eso xoga parte do fútbol no sentido de que eres suplente, tens que ter esa pizca máis de sorte co que titular nese momento. Sí, pero bueno, por sorte igual para eles eu veño dun fútbol máis formativo de canteira, que ao final, pois, sí que esa cultura de que todo o mundo participe, pois a temos, e bueno, en eso van a encontrar en mí unha persoa que confía en todo o mundo, evidentemente, pois, cando salgas tens que facelo ben. Sé que, o digo sempre, que é moi complicado pois, non contar ou contar pouco, entrar aos poucos, pero, bueno, tamén entendemos que a plantilla é longa, tamén entendemos logo que queremos entrenar con 22 xogadores todos os días e facer 11 contra 11, en vez de ser 18, ir todos convocados, e cando haya 2 lesionados, pois ser 14. Entón, todo ten o bo o malo, entón, bueno, a gestión esa miña, e o único que desexo ser xusto e todas as noites poder dormir ben, porque o que hago é o que creo que é o correcto. A partir de aí, que me equivoco, que lle dou a un o quito a outro, e se intento xudarte a ti, vou a fastidiar a outro, o sei, bueno, é o malo da miña profesión, a parte das derrotas. Como gestionas esta semana agora que ven tan corta, que son 4 días por diante, despois dun partido que ademais vos fixo estar hasta o final, con esta chuvia que carga un pouco máis sempre, todo isto, como se xestiona? Bueno, eu creo que temos que aproveitar a boa onda que temos moita xente enchufada, que temos moita xente que pode participar, que temos moita igualdade en moitos postos, e, bueno, evidentemente, creo que o que nos falte de diferencia de categoría, de xente que igual está máis cansado menos, o temos que suplir coa ilusión que ten que ser para nos xogar a Copa. Non creo que ningún dos 25 o mércoles lle digo que quere descansar vai a decir que está cansado. Entón, bueno, ao final, o que te dicía, preocúpame máis o domingo que non o mércoles. O mércoles, ao final, non temos nada que perder e, vamos, ao final, o que temos que facer é ir a polo partido, pois, encima, pois, eso, sabendo que, ao final, estamos capacitos de sobra para sacalo, e que, se non se dá, pois, o que nos ten que centrar é a Liga. Falaba entón dese partido de Copa, agora xa se pode pensar en ese partido de Copa, ademais cos deberes cumplidos, non? Con eses 16 puntos, cuartos na tábua, despois de 9 jornadas, que pode ser chegar a ser terceiro incluso. Respecto a ese partido de Copa, supoño que haberá moita ilusión no vestiario, porque o premio pode ser moi gordo. Como chega tamén Cristian Moreno que foi a lesión de partido? Pois, o luns saberemos, pero, bueno, ao final, unha lesión no adutor, nada que sexa, non creo que este para o mércoles. Entón, bueno, xa valoraremos, pero, bueno, en principio non conto moito con el, pero, bueno, o que te iba dicindo, evidentemente, cambios temos que facer e faremos, e, bueno, a partir de aí habrá que decidir un pouco en función tamén de como este cada xogador ese día, bueno, un pouco tamén xogando eso, que sí que é verdade que igual son o único que vai pensar en o domingo e non son no mércoles. Esta semana todos creo que pensamos no sábado e, bueno, creo que o mércoles creo que teño que ser o único que pense no domingo un pouco. Perfecto. Tá? Veña, gracias. Chao. Chao.